Atúnlo con fábricas en Cambados e o Grove entra en liquidación ao non chegar a un acordo con acreedores para que aceptasen o seu plan de viabilidade e unha quitación da débeda do 70%. A compañía quedou a só un 5% de conseguir o apoio preciso que non superou o 60% dos acreedores. A situación da compañía estivo tamén presente esta mañá en riba da mesa na reunión que mantivo o presidente da Xunta con representantes de Anfaco Cecopesca. Que tal, saudos? Alfonso Rueda asegura que o goberno galego traballará para que o final de Atúnlo teña o mínimo impacto posible nos municipios afectados. Vémolo de contado antes titulares. A Policía Local de Marín leva as súas protestas ao pleno da Deputación de Pontevedra. Os axentes vestiron camisetas reivindicativas para facer ver o conflicto que manteñen aberto co goberno municipal. A orixe deste conflicto laboral, explicou o representante do cadro de persoal, céntrase no desacordo á hora de executar sentenzas xudiciais favorables aos axentes. Cuntis, A Illa e Portas recibirán achegas da Deputación de Pontevedra para mellorar equipamentos deportivos. Entre os tres municipios vanse repartir 300.000 euros enmarcados no segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas. A Xunta de Goberno Provincial tamén aprobou novas achegas no marco do plan Mais Provincia. Entre os concellos beneficiarios, Poio, Pontecesures e Portas. Renovar o DNI, o pasaporte ou mesmo os certificados digitais será máis sinxelo para os milleiros de persoas que viven en concellos de menor tamaño. A Policía Nacional pon en marcha un vehículo que funciona como unha oficina móvil para realizar estes trámites. Entrará en servizo a vindeira semana, estreándose no concello de Poio e cunha vintena de citas xa pechadas. Homenaxe aos náufragos do Cartagena 3 en Ribeira. Os actos vanse celebrar nas parroquias da Guiño e Carreira coincidindo co 80 aniversario deste suceso. Naquela traxedia, en 1945, perderan a vida 21 tripulantes, todos veciños destas dúas parroquias, cando o barco afundiu fronte á costa de Corrubedo. Estas homenaxes van ter lugar o día 5 de abril. É todo preparado en Noia para acoller unha nova edición do Rally do Berberecho. A cita, unha das clásicas do motor na nosa comunidade, disputarase os días 4 e 5 de abril. A lista de inscritos suma nesta edición 155 pilotos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos co final de Atúnlo. Atúnlo con fábricas en Cambados e o Grove entra en liquidación ao non chegar a un acordo cos acreedores para que aceptasen o seu plan de viabilidade e unha quitación da débeda do 70%. A compañía queda a só un 5% de conseguir o apoio preciso que quedou no 60% dos acreedores. Atúnlo, a maior comercializadora de túnidos do Estado, entrará en liquidación tras meses ao límite á espera de que máis bancos aceptasen o seu plan de viabilidade. Pola súa banda, fontes sindicais apuntan que os seus esforzos radican agora en manter as unidades productivas que dan traballo a case 200 persoas. A situación da compañía estivo tamén esta mañá en riba da mesa na reunión que mantivo este venres o presidente da Xunta con representantes de Anfaco Cecopesca. Despois, dende o Grove, Alfonso Rueda aseguraba que o goberno galego traballará para que o final de Atúnlo teña o mínimo impacto posible nos municipios afectados, entre eles, como lles contamos, o Grove e Cambados. Acabamos de coñecer que o final da historia, por así decirlo, acabou en que na non viabilidade de Atúnlo, e logo teño que decir primeiro que a Xunta de Galicia estuvo pendiente de todo o proceso. Intentamos na parte que nos toca con os instrumentos financeiros que ao final non fora ese, pero ao final que podían tomar a decisión, que era a propia empresa e os acreedores, pois optaron por non dar viabilidade, con lo cal agora entramos noutra fase que intentar canto antes que o impacto nas persoas, na plantilla, sexa o mínimo posible, intentar as recolocacións que en todas as persoas que sexa posible, se é posible en todas, a Consellería de Emprego agora
empezará a intervir neste asunto e despois tamén as unidades productivas, as fábricas que poidan seguir nesa actividade, ainda que sexa baixo outros titulares. Eu lamento este final. Bueno, hoxe tamén lle preguntamos ao presidente galego pola preocupación que hai na ría de Arousa polo posible impacto que a Altri pode ter no sector do mar. Alfonso Rueda fixo un chamamento á tranquilidade amparándose nos informes. Di que os requisitos que se lle exixen á celulosa garanten que non haberá contaminación. Os requisitos que exixidos nesa declaración para a implantación de empresa garanten que non se vai producir ningún dos danos que algúns están adiantando e que moitos teñen que ver con bulos, teño que decilo, que non teñen ningunha base nin técnica nin científica. Na vida tivéramos autorizado da Xunta de Galicia, os técnicos da Xunta de Galicia, técnicos profesionais que avalían e asinan si ven que é posible e se non, dende logo, din que non, si dixeron que sí é porque avaliaron todo eso e viron que era posible. Por lo tanto, total tranquilidade. Non ten as cousas tan claras o alcalde de Vilanova. Preguntado hoxe polo proxecto de Altri, Gonzalo Durán di que non terá dúbidas en posicionarse en contra do proxecto se se confirma que pode verter sustancias contaminantes á ría de Arousa. Con todo, o rexedor vilanovés explica que polo de agora non lle souberon responder que vai verter exactamente Altri á ría, incluindo ninguén do Partido Popular. Lo único que quiero saber es, y aún nadie me lo dijo, porque oigo de todo, pero nadie me lo dijo, va a contaminar la ría. Quiero saber qué va a verter Altri al río Ulla y a la ría de Arousa. Es lo único que quiero saber. No vierte nada. El tema de dónde lo ponen, si el medio ambiente, si es una zona protegida, eso es problema de Palas de Rey, no es problema de Vilanova de Arousa. Yo quiero saber si en algo afecta a los bancos marisqueros y a las bateas de nuestra gente y obviamente a la salud de la ría. Es lo que tal. Y aún nadie, pero nadie, digo, ni del PP, ni del PSOE, ni del Bloque, ni de colectivos, me dijo, pues eso echa mercuriales, echa cosas cianóticas, echa algo, no debe echar, no echa, no me importa Altri. Veámoslo en titulares. A Policía Local de Marín leva as súas protestas ao pleno da Deputación de Pontevedra. Os axentes vestiron camisetas reivindicativas para facer ver o seu conflicto que manteñen aberto co goberno municipal. A orixe deste conflicto laboral, explicou o representante do cadro de persoal, céntrase no desacordo á hora de executar sentenzas xudiciais favorables aos axentes. Ejecución de sentencia que nos habían anunciado, que nosotros entendemos que es una verdadera burla a la policía local, es decir, salen unas cifras que nada tienen que ver con la sentencia que se ganó. Cuando un conflicto laboral se remite al juzgado y a pesar de lo que dice el juzgado se quiere mantener una postura que entendemos que no es la ajustada a derecho, solo podemos hablar de incompetencia y de ver quién va a asumir todas estas responsabilidades, porque aquí efectivamente ya hay una responsabilidad política si al final el juez dice que esas ejecuciones de sentencias estuvieron mal hechas. O conflicto remontase ao ano 2017 e está relacionado co pago da xornada festiva. Foi xudicializado no 2020. Así, Millares defende que o goberno local debe atrasos dende 2020 ata 2025, polo que, segundo os seus cálculos, falta pagar máis da metade do que terían que pagar. Ante esta situación, Comisións Obreiras presentou xa 15 novas demandas de execución de sentenza ante os xulgados do contencioso administrativo de Pontevedra. Pola súa banda, dende o Concello de Marín defenden que os 11 procedementos xudiciais que foron plantexados e resoltos sobre o pago dos atrasos nas noites e festivos correspondentes aos períodos nos que os axentes estiveron de baixa, días de permisos ou vacacións, xa foron aboados na súa totalidade. Explican que os pagos se realizaron seguindo criterios técnicos e coa correspondente fiscalización. O plan de explotación do polvo proposto pola Consellería do Mar non foi ben recibido pola Confraría de Ribeira. Os naseiros rexeitan o paro biolóxico seguido de 2 meses de veda, posto que implicaría, din, un período de 3 meses en actividade dificilmente asumible para a maior parte do sector. Malia que a parada biolóxica estaría subvencionada, os profesionais entenden que son moitos os que quedarán fora da convocatoria e aqueles que, si obten as axudas, tardarán meses en cobralas. Ante estas
esta situación reiteran o seu apoio á veda de 2 meses ante a necesidade de recuperar a especie, pero rexeitan a imposición do paro en abril. Pontevedra terá neste exercicio débeda cero por primeira vez dende a restauración da democracia. O Concello amortizará os 6,9 millóns de euros que debe a terceiros grazas ao superávit do 2024, que segundo o edil de Facenda se sitúa en máis de 15 millóns de euros. A liquidación das contas do ano pasado permite incorporar 31 millóns de remanentes ás do 2025, situándoas por riba dos 130 millóns de euros. Pontevedra presume de boa saúde económica, tanto é así que neste 2025 o Concello deixará a cero a súa débeda, que actualmente é de 6,9 millóns de euros. É a primeira vez que se atopa nesta situación dende a restauración da democracia. A decisión política tomada é a de amortizar toda a débeda do Concello, porque temos unha situación con esos ingresos extraordinarios dos que vos falei antes que non lo permite, por tanto vamos a usalo para esa finalidade, non? O pago desta débeda será un dos destinos dos máis de 15 millóns de euros que deixaron de superávit as contas do 2024. O resto dos cartos empregaránse en investimentos. A que se debe o superávit ese de 15 millóns? Fundamentalmente a 2 factores, é dicir, ingresos a conta dos Next Generation, dito así en bruto, 12 millóns, ainda que algún é do EDUSI, pero bueno, e despois esos 4,7 millóns de transferencias do Estado a maiores. Isto tamén se nota nos orzamentos deste 2025 que foron aprobados este luns no Pleno. A liquidación das contas do ano pasado permitirá incrementar as deste. Pasarán dos 98 millóns de euros aos 130 millóns, despois de incorporar 31 millóns de euros procedentes do pasado exercicio. Ao liquidar o orzamento hai toda unha serie de cuestións ou de conceptos que se prorrogan automáticamente e cito como exemplos todas as obras que están en marcha, Rosalía de Castro, Pabellón de Monteporreiro, Churruchaos, Conservatorio, todas aquelas obras que están en marcha ou próximas á licitación e que teñen financiación, toda esa financiación non se perde, senón que se incorpora este ano. En canto ao remanente de tesourería, segundo González, situouse preto dos 51 millóns de euros, contando, entre outras partidas, cos 31 millóns da liquidación e os 15 de superávit. Tamén Vilanova presume de xestión económica. O alcalde asegura que a saúde financeira do Concello é a mellor dos últimos 50 anos. Gonzalo Durán basease nun informe de intervención que sitúa a liquidación de 2024 cun resultado presupostario de 1,8 millóns de euros. En este momento, la salud financiera del Concello de Vilanova es la mejor, yo creo que de los últimos 50 años. La mejor. ¿Por qué? Bueno, pues vamos a ir a datos en concreto. Pues porque la liquidación del año 24 dio un resultado presupuestario de 1.895.000 euros, un remanente de tesorería positivo de 1.150.905 euros, mejorando, que ya había sido bueno, nos lo reprochaba la oposición. Dicen ustedes, pues sí, el año anterior había sido 876, este año fue 1.150.000. Segundo ese informe de intervención do que votou man esta mañá Gonzalo Durán, o aforro bruto de Vilanova situouse a finais de 2024 en máis de 660.000 euros. Tamén salientou que a porcentaxe de endebedamento se sitúa no 59%, cando o máximo legal permitivo para as administracións locais é do 110%. Con este nivel de endebedamento e coas contas en positivo, explica Durán, o Concello pode facerlle fronte en solitario ou co cofinanciamento doutras administracións a obras clave para o municipio. Entre elas, detallou o alcalde, a piscina do Terrón, compra de terreos para aparcadoiros disuasorios ou unha mellora xeral da rede viaria municipal.
Cuntis, Aya de Arousa e Portas van recibir achegas da Deputación de Pontevedra para mellorar equipamentos deportivos. Entre os tres municipios repartiránse 300.000 euros enmarcados no segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas. En concreto, o Concello de Portas recibe 92.000 euros para a ampliación dos vestiarios no campo de fútbol de Romai, un proxecto que ten por obxectivo crear dúas zonas diferenciadas de visitantes e locais e espazos pro árbitro. Ademais, Cuntis vaise beneficiar de 103.000 euros para actuar na pista polideportiva do pabillón municipal, onde se mellorarán aspectos como a amortiguación e a sinalización. Por outra banda, Aya de Arousa contará con algo máis de 105.000 euros para a rehabilitación das pérgolas e do peche do campo de fútbol Salvador Otero. Tras 20 anos instaladas, están en moi mal estado por mor do ambiente salino e das inclemencias meteorolóxicas. A Xunta de Goberno Provincial tamén aprobou hoxe novas achegas no marco do plan Mais Provincia. Entre os beneficiarios, Poio, que recibirá 180.000 euros para a recuperación de contornas tradicionais e a mellora da mobilidade peonil entre Casalvito e o Padrón, e 156.000 euros para o proxecto de reurbanización da PO 308. Tamén se destinarán 65.000 euros para a reordenación funcional e material do inicio da rúa Carlos Maside de Pontecesures e 117.000 euros para a rehabilitación do edificio destinado á Escola de Música de Portas. Porque hoxe aprobamos 2,7 millóns de euros para 8 concellos da provincia que van a poder realizar investimentos e contratación de persoas desempregadas. Un plan máis provincia, que é o máis alto da historia, o máis ambicioso, un plan de obras e servicios que está dotado con 48,2 millóns de euros e que xa leva distribuídos no que vai de ano 14,7 millóns de euros. Un veciño de Noia denuncia a existencia de varios postes de telefonía que invaden a súa propiedade. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A unidade da Policía Nacional de Investigación de Incendios acaba de esclarecer un incendio forestal registrado en Boiro o pasado 17 de marzo. O parecer o lume, que se orixinou no lugar de Ferreiros, na parroquia de Cespón, afectou a uns 800 metros cadrados de superficie rasa. O informe realizados polos axentes, despois das pescudas realizadas no lugar, deu como resultado que a orixe das lapas está relacionada cunha queima de restos realizadas sen as medidas de seguridade necesarias, nin tampouco os correspondentes permisos. As dilixencias do caso xa foron trasladadas ao xulgado de instrución de Garda de Ribeira coa identificación da persoa causante dese lume como presunta responsable. Un veciño de Noia denuncia a existencia de varios postes de telefonía que invaden a súa propiedade. A pesar de que contactou coa compañía e ofreceuse a ceder parte da súa finca pro traslado, segue sen resposta 2 anos despois. Carlos Gómez leva tempo loitando pola retirada destes postes de telefonía situados ao carón da súa finca e moi preto da estrada, cos consecuentes riscos para a seguridade. Ao longo dos últimos 2 anos e medio contactou coa compañía que enviou en 2 ocasións os técnicos a supervisar a instalación. Dende entón, e a pesar da súa disposición a ceder parte do seu terreo para instalar os postes na parte traseira, non recibiu resposta. Y los trasladamos para la parte de atrás, queda mejor, no queda en la vía pública y es más seguro. Y me dijeron los técnicos que sí, pero llevo luchando 2 años y aún no los han venido a cambiar. Y no hay derecho a eso. Y queda mejor para la seguridad de todo el mundo, porque por aquí circula la gente y circulan los coches. Y era mejor que yo le cedo el terreno, van por allá y van por la parte de atrás y cedo el terreno por allá y quedan mejor. Non é este o único problema que denuncia nas inmediacións da súa vivenda. Xa presentou un escrito ante o Concello de Noia e Augas de Galicia para evitar o recheo dunha zona de servidume e regadío que dá servizo ás fincas colindantes. Esos son pozos de hace 200 años de mis antepasados y de la gente que linda ahí. Que aún vino un señor y le dijo al ayuntamiento que quería rellenar y le dije yo al alcalde, pero él tiene papeles para rellenar eso.
no tiene, pues lo voy a denunciar por Aguas de Galicia, porque eso es regadío, porque cruza la carretera general, porque yo aún compré un prado que le llaman el Papoas, que era guardias civiles, y tenían una finca que regaban. Eso no se puede cortar, eso no es camino público, es regadío, eso es verdumbre. Eso non lo pode confundir el alcalde. Tamén solicita ao Concello que negocie cos propietarios dunha finca para poder finalizar un camiño que está sen rematar no seu treito final. Seguimos con denuncias agora do PP de Boiro, que alerta da paralización da obra do Paseo de Coroño, que leva 6 anos en finalizar. Malia que os terreos para a construción da senda foron expropiados, o proxecto non chegou a concluirse pola denuncia dun dos afectados. O paseo fluvial ao longo do estuario do río Coroño leva 6 anos en finalizar a falla dun treito de apenas 20 metros. Os populares denuncian que a pesar de que se expropiaron os terreos afectados, a actuación quedou parada pola denuncia dun dos propietarios. En aquella época se hizo la expropiación de los terrenos, ¿no? Incluido los de estos propietarios, bueno, los herederos del propietario en su momento, que cobró cerca de 21.000 euros por aquella expropiación. Aquella expropiación, curiosamente, se le pagó más de los metros que se le expropiaron. Bueno, debía ser que era un cercano, un afiliado, un simpatizante del Partido Socialista. Entonces, pues bueno, ya saben que las mafias se cuidan entre ellos. Entonces, ahora los herederos, durante la campaña electoral que perdió el Partido Popular del alcalde Dieste, en aquel momento se estaba ejecutando este proyecto y el alcalde Martiño hablaba muy a menudo con esta gente para ponerle trabas a este proyecto. Bueno, esta gente fue al juzgado, el juzgado reconoce que como no es exactamente el mismo proyecto, lo que hay que ejecutar es el proyecto que había en su momento, aunque sea solo en la fase que le afecta a él. Dende o PP piden ao Executivo local que acometa o treito restante conforme ao proxecto orixinal. El señor Martiño ni solicita la devolución de los 21.000 euros con los intereses correspondientes, ni modifica el proyecto para ejecutar en esta fase lo que en su día se había expropiado. Dice, ¿cuál es la razón? ¿Por qué no trabaja? Es más, este proyecto se hacía con una subvención de la que se perdió parte del dinero por no ejecutar la totalidad del proyecto. Esa es la realidad. Dice, el señor Martiño en Boiro se dedica a perseguir a los empleados municipales, pero aquellos que perjudican a todos con el dinero de todos, a esos no, sobre todo si tienen el carné socialista. Denuncian ademais os populares a instalación dun valado por parte dos propietarios para impedir o paso nun terreo que non é deles, posto que xa foi expropiado e é de dominio público marítimo terrestre. E volvemos agora a Noia, porque alí a Marea solicita ao Concello que impulse o proceso de municipalización do servizo de axuda no fogar logo do compromiso adquirido en pleno en 2022. Dende a formación que lidera Manolo Seijas, din non entender como o equipo de goberno defende primeiro a municipalización do SAF e despois de 2 anos aínda non fixo ningunha soa xestión para levala a cabo, incumprindo así un acordo plenario e traizoando, din, a confianza das traballadoras e das persoas usuarias deste servizo. Ademais, anuncian que seguirán exixindo o cumprimento do acordo plenario, presionando o grupo de goberno ata que o SAF pase a ser un servizo público estable e de calidade, tal e como se aprobou en pleno. E agora imos a Ribeira. O Concello agarda finalizar a reforma da Praza do Centenario de cara ao mes de abril. Esta actuación garantirá a accesibilidade universal do espazo, que contará ademais con máis zonas verdes e unha ampla área de xogos para a mocidade. As obras da reforma integral da Praza do Centenario avanzan a bo ritmo, polo que a actuación principal podería estar rematada ao longo do mes de abril. Ademais de solucionar as deficiencias que presentaba o aparcadoiro subterráneo, as obras terán como resultado un espazo diáfano, accesible e verde para o lecer veciñal. A reforma integral de toda a praza, coa que pretendemos resolver as deficiencias que presentaba o aparcadoiro Centenario, como humidades, filtracións de auga, pero tamén gañar un espazo público para as persoas de Ribeira con moitas máis garantías de poder usarse de maneira correcta, non? Estábamos vendo que a Praza Centenario tiña 2 zonas de xogo infantil diferenciadas, pequenas, e agora mesmo o que estamos facendo é facer unha zona de ocio máis grande para que a rapazada no noso concello pois poida ter ali un parque diferente, que estamos actualmente contemplando diversas opcións para que haxa un parque diferente, alternativo, e que tamén sexa pois do gusto de toda a rapazada.
Ademais diso, pois estamos ampliando as zonas verdes das que dispoñía a praza e, sobre todo, estamos gañando en accesibilidade universal. Era unha praza pois con moitos altos e baixos, con moitísimas escaleiras, con moitísimos espazos sen uso e, por tanto, a reforma integral que estamos facendo dentro do Goberno Municipal de Ribeira é unha praza que sexa habitable para as persoas do noso concello. Unha vez rematada a primeira fase, acometerase a conexión a través da plataforma única coa praza do concello, mediante a rúa Otero Pedrallo. Tamén terá continuidade cara ao barrio das Avesadas cunha especie de adro o carón do novo auditorio. Esa conexión que ten que ter a Praza do Centenario coa Praza do Concello de Ribeira, unha reforma integral tamén da Otero Pedrallo, e tamén que haxa un continuo cara á zona das Avesadas, o barrio máis novo de Ribeira. Por tanto, esas obras están avanzando a bo ritmo, con unhas boas calidades a hora de dispoñer todos os materiais, como é o formigón, o granito ou as zonas verdes. Podemos dicir xa que está próxima á súa finalización. Contamos que no mes de abril podamos ter a maior parte da praza xa finalizada e podemos ir utilizándoa xa de maneira progresiva conforme se vayan acabando os diferentes tramos. Máis asuntos, renovar o DNI, o pasaporte ou mesmo os certificados digitais será máis sinxelo para os milleiros de persoas que viven en concellos de menor tamaño. A Policía Nacional pon en marcha un vehículo que funciona como unha oficina móvil para realizar estes trámites. Entrará en servizo a vindeira semana, estreándose no Concello de Poio e cunha vintena de citas xa pechadas. No interior desta furgoneta da Policía Nacional hai instalada unha oficina completamente equipada para realizar trámites como a renovación do DNI, do pasaporte ou mesmo dos certificados digitais. Trátase do proxecto Vidoc e comezará a funcionar a vindeira semana. Esta aproximación da cercanía da administración aos cidadáns, nunha comunidade autónoma, nunha provincia como Galicia, ten un especial significado, unha poboación relativamente envellecida, relativamente dispersa, na que a mobilidade non é fácil en moitos casos, e polo tanto a mobilidade das cidades ou os lugares nos que hai establecementos fixos de tramitación do DNI, onde hai comisarías da Policía Nacional, pois dificulta a veces o acceso. Deste xeito, en menos de 15 minutos, a veciñanza pode ter resoltos os seus trámites de renovación destes documentos, todo nunha única visita ao vehículo e evitando desplazamentos a núcleos como Pontevedra ou Vilagarcía. Es facilitar la emisión de documentos, tanto DNI como pasaportes, in situ en cualquier zona que lo podamos situar. Anteriormente, con el sistema anterior, el equipo tenía que ir un día a hacer la tramitación y luego volver a entregar los documentos. Aquí no, aquí ya es como una oficina en una comisaría. La persona que entra sale con su DNI y con su pasaporte. Esta oficina móvil estrearase o vindeiro luns no Concello de Poio. O servizo xerou gran interés entre a veciñanza, que está a piques de cubrir as 25 citas dispoñibles. Agradecer tanto a Asociación de Goberno como a Policía Nacional pois ese compromiso hacia as persoas pois que non viven ao mellor nas cidades e pois demandan pois un servicio pois tan importante como é a renovación dun DNI, dun pasaporte, e creemos que vai a ser unha iniciativa moi ben acollida, que está despertando moito interés. E xa digo, onte xa iban por máis de 20 persoas que habían solicitado a cita para ese primer día. Despois de Poio, o vehículo seguirá o seu percorrido. Xa ten visitas programadas aos concellos do Grove, Sanxenxo e Cambados. Descontos en case 1 milleiro de establecementos comerciais de toda Galicia e un acceso máis doado a servizos culturais, de ocio ou turísticos. Son algunhas das vantaxes do carné máis 65 da Xunta. A Atlántida no Grove foi o escenario elixido polo Goberno galego para a posta de longo desta prestación, da que xa se poden beneficiar máis de 600.000 persoas en toda Galicia. Descontos de ata 20% en establecementos comerciais, hotéis ou casas rurais e dun 30% en saúde e cuidados como ópticas ou en aulas de maiores. Son algunhas das vantaxes que presenta o carné máis 65 da Xunta. Un dos establecementos adheridos é a Atlántida no Grove. Precisamente no xardín deste complexo turístico tivo lugar a posta de longo desta prestación, que xa se pode empregar en preto dun milleiro de establecementos en toda Galicia. Este carné que entregamos efectivamente se lle manda a todo o mundo e despois cada un ten que decidir se o quere usar ou non. Creo que é unha boa oportunidade e ao mesmo tempo, e este acto tamén vale para eso, que moitos establecementos que hai en Galicia pois que saiban que exista esta oportunidade e que teñen ali un montón de persoas as que poden intentar atraer
pois como se fixo a actividade comercial toda a vida, ofrecendo descontos e ofrecendo oportunidades e ofrecendo ventaxas. A partir de agora, todos os establecementos do carné máis 65 lucirán este distintivo no seu escaparate para que os maiores poidan aproveitar neles eses descontos. Unha boa oportunidade, indicou o presidente, pro sector turístico, cun pulo a desestacionalización grazas aos maiores de 65 anos máis activos. Desde logo que os empresarios do sector turístico están moi ilusionados con esta nova proposta por parte da Xunta de Galicia. Esperamos a todos aqueles clientes que moitos deles xa veñen aos nosos establecementos, pero que desde logo que agora teñen un aliciente moitísimo máis grande a hora de vir a estos establecementos, porque os descontos vayan a ser considerables tanto nas casas de turismo rural como os hotéis, os hostais. A presentación deste servizo acudiron xubilados interesados nas súas vantaxes, poñen en valor os descontos dos que gozan. Eu descubrín que, por exemplo, fun a facer unhas gafas e se me houbera parado na página web, houbera tendo un descuento nunhas gafas que no meu caso non son moi baratas, porque teño moita graduación, por exemplo. Este carné 100% gratuito chega directamente a casa ao facer 65 anos. As parroquias de Aguiño e Carreira en Ribeira renderán homenaxe aos náufragos do Cartagena 3 no 80 aniversario do suceso. O sábado 5 de abril celebraránse unha serie de actos conmemorativos en lembranza dos 21 tripulantes que perderon a vida o 8 de abril de 1945 cando o barco afundiu fronte á costa de Corrubedo. A piques de cumprirse 80 anos o naufraxio do Cartagena, no que perderon a vida os 21 tripulantes, a Confraría de Carreira Aguiño conmemorará esta efeméride cunha serie de actos en homenaxe aos falecidos, todos eles veciños destas dúas parroquias. O Cartagena, cando chegou aos baixos de Rinchador, non se sabe por qué. O mal tempo é unha das circunstancias, e a pouca visibilidade que era de noite, pois é outra das circunstancias. Non se sabe por qué afundeu ali. Que a mala suerte de que non se salvou ninguén. Por iso, hoxendía non sabemos a ciencia certa que foi o que realmente pasou. Ese pecio foi encontrado polo Cabalán un día que Cabalán era un buzo de Ribeira archiconocido, xa todo o mundo sabe, non fai falta que eu explique. Un día foi ali, porque ali había outros pecios, entonces el dedicábase a desguazar barcos no fondo, entonces foi caer xusto encima do pecio da Cartagena e ve cousas que realmente lle impactaron. Nunca contou nada. Contou que o veu, punto, pelota. Celebraránse o sábado 5 de abril na Casa do Mar de Aguiño, onde a partir das 5 da tarde terá lugar unha serie de charlas a cargo de historiadores que debullarán os detalles deste tráxico suceso. A xornada continuará coa proxección dun documental realizado pola Asociación de Veciños de Carreira e a continuación os participantes desplazaránse ata o porto para realizar unha ofrenda floral no mar. Esta xente que nos vai a deleitar, por así decirlo, cas súas ponencias van a ser xente como Marcial Mouzo, Fernando Patricio, Antonio Luaces e Xosé Iglesias. Teño moitos conhecimentos de mar e máis de tragedias, entonces van a estar aí falándonos a nosa, creo que vai ser moi interesante, como digo. Despois desto, máis ou menos sobre as 7 da tarde, aproximadamente, vamos a facer unha ofrenda floral. Vai a ser aquí no Porto, aquí no Muelle, e vai a vir un padre que se ofreceu, que é o padre Luís, que é unha persoa entrañable tamén, e que quer vir a facer unha ofrenda aquí, e vamos a poñer tamén, ao mesmo tempo da ofrenda, vai a cantar un home que se chama Segundo, que é un patrón e mariñeiro de toda a vida, que vai a cantarnos unha canción, máis ben vai a ser o que é a salve, non a salve mariñeira. A xornada clausurarase coa inauguración dun mural na confraría e dunha maqueta do barco realizada de xeito artesanal por Luís Crujeiras. Xunto coa confraría e a Asociación de Veciños de Carreira participan na organización a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño e o Club de Xubilados do Mar. E antes de marchar falamos de motor porque está todo preparado en Noia para acoller unha nova edición do Rally Berberecho. A cita, que é unha das clásicas do motor en Galicia, vaise disputar os días 4 e 5 de abril baixo a organización da Escudería Berberecho.
Noia acollerá os días 4 e 5 de abril a 39 edición do Rally Berberecho, a terceira das probas valedoiras para o Campeonato de Asfalto Xunta de Galicia. A cita, unha das clásicas das que se organizan na comunidade, está organizada pola Escudería Berberecho. O rally presenta nesta edición importantes novidades. Unha delas é que se recupera de novo o tramo urbano do Venres. En principio temos a novedade que habíamos abandonado o último ano, de facer o viernes un tramo urbano pola zona de Barro, de Barquiña, que, bueno, se nos pideusenos por parte da Asociación de Veciños, por parte do Concello, por parte de hosteleros, entonces, bueno, que menos que darlle vida ao pueblo con este evento. Está claro que non é un evento para nós, é un evento para disfrutalo. E teno que disfrutar todo Dios, os que corren, máis os que teñen beneficio dela. O grosso da competición será o sábado, cos tramos cronometrados, coa saída ás 8:30 da mañá do primeiro coche participante, prolongándose ata ben entrada a tarde-noite. Os tradicionais percorridos, nos que volverá a repetir Brión, sumaránse este ano Rois, Dodro e Rianxo. Acabamos o tramo de Lousame, o acabamos no Ayuntamiento de Rois, e este tramo novo tamén empeza no Ayuntamiento de Rois. Por eso tamén é outra aposta de outro ayuntamento por este evento. Collemos un pouco da zona de Dodro e despois a parte final do tramo discurre todo polo ayuntamento de Rianxo. A lista de inscritos suma nesta edición un total de 155 pilotos. A Federación tiña un cupo de 140 coches e, bueno, superámoslo un pouco e decidimos aceptar a todos. Entonces nos quedan 155 inscritos o evento. Unha cantidad grande, pero, bueno, xa outros anos estuvemos por aí alrededor dese número, entonces é algo que podemos asumir ben e esperamos que sala todo correctamente. É unha actividade que a ninguén se lle escapa, o retorno que supón para moitos establecementos de hostelería, para moitos establecementos da mecánica, de distintos ámbitos, aloxamentos e demais, e creo que unha das probas que ven demostrando ano tras ano que atrae unha importante masa de xente e un importante volumen de espectadores e de público ás localidades polas que transita. Coa ausencia de Víctor Senra, vencedor das últimas edicións, e que ocupa ademais o primeiro chanzo na clasificación xeral do campeonato, con 2 vitorias nos 2 rallies disputados, os máximos favoritos a levarse a vitoria nesta proba son Alberto Meira e David González. Pois así rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.